do que falar. E agora tamén hai debate. Cada luns ás 12 do mediodía en Radio Líder Santiago abrimos os micrófonos para analizar o que pasa na cidade. A actualidade dende todos os puntos de vista. Hai debate todos os luns ás 12 na radio, na web e a través de Facebook Live. Radio Líder, o lugar onde Compostela opina. Minutos xa de o mediodía deste luns 18 de maio. Os luns, pois, nesta casa son días de tertulia, hai debate, e para iso contamos nos nosos estudios con representantes das catro forzas políticas con representación no Concello de Santiago. Hoxe trataremos dous temas, pois unha agresión homófoba que sucedeu aquí na nosa cidade o pasado día 12 de maio, e tamén queremos facer balance pois destes 3 anos de goberno. Estamos a un ano das eleccións municipais. Queremos saber pois como ven a situación os representantes políticos. E para iso pois vou saludar xa os convidados. Manuel César, por parte do Bloque Nacionalista Galego, benvido. Que tal? Moitas grazas, bon días, compañeiros e compañeira de mesa, e tamén a audiencia que nos estexe escoitando. Graciñas. José Antonio Constella, por parte do Partido Popular, benvido, José Antonio. Muchas gracias, y también para todos un abrazo muy fuerte, muy tierno, muy comprometido, y desde luego con nuestros oyentes, pues de manera muy especial para ellos también, claro. Marta Val, por parte do PSDG-PSOE, benvida, Marta. Gracias, encantada de estar aquí con todos vos. Xan Duro, por parte de Compostela Aberta, benvido, Xan. Grazas, é un placer. Bueno, agardo que pasaran vostedes unhas moi felices festas da Ascensión, e vamos comezar neste tempo de debate. Queremos facer pois referencia a un asunto que será preocupación, que serou moita repercusión nestes días, que un mozo denunciou nas súas redes sociais ter sido víctima dunha agresión homófoba en Santiago na noite do pasado 12 de maio, e segundo relateu, pois tanto el como o seu acompañante recibiron insultos pola súa orientación sexual, e os feitos acabaron ademais cunha agresión física a un deles. Hoxe mesmo na redacción de Radio Líder recibimos unha nota de prensa do Consello de Estudantado, ese órgano de representación dos estudantes da Universidade de Santiago, condenando esta agresión homófoba e falando de que non é unha situación illada, senón que nos últimos meses pois teñen feito públicas tamén a través das redes sociais diversas denuncias relacionadas con comportamentos violentos, ameazas, acoso a mulleres e actitudes homófobas na nosa cidade. Comentan nesta nota de prensa que a repetición destes episodios evidencia unha realidade preocupante que require unha resposta social clara, contundente e colectiva, e que como representantes do estudantado da Universidade de Santiago consideran especialmente grave que este tipo de situacións sigan acontecendo nunha cidade universitaria que debe ser exemplo de convivencia, de diversidade e de respecto. Pois gustaríame unha reflexión por parte de todos vostedes sobre estes feitos, e tamén coñecer a súa opinión se consideran que está aumentando os discursos e comportamentos homófobos entre a mocidade. Comezo con Manuel César. A ver, eu, pois, primeiramente condenar todo tipo de agresións, incluída pois, este tipo de agresións homófobas, e compartir todo o que acabas de ler sobre o que comentan os estudantes, e decir que, lóxicamente, non son comportamentos xustificados en ningún tipo de sociedade nin de cidade, pero, como ben acabas de decir, menos nunha cidade cunha tradición universitaria como Santiago tan forte,
e que non se entenden pois que a estas alturas da historia siga habendo este tipo de comportamentos entre a sociedade e tamén entre a parte máis nova da sociedade, non? Seguramente pois non axuda nada pois determinados discursos de algunhas forzas políticas que alimentan estes discursos do odio que a verdade é que son incomprensíveis en calquera época histórica, pero nesta que estamos vivindo, pois están totalmente trasnoitados, non? Nos desde o Concello pois estamos tratando de traballar en este tipo de políticas pois sobre todo a través do servizo de asesoramento LGTBI+, e avanzar para unha sociedade onde non existan este tipo de comportamentos, non? Que, como digo, son totalmente injustificables. José Antonio. Sí, pues es evidente, en una sociedad democrática no cabe la violencia y por tanto uno tiene que gritarlo fuerte sin ningún ambaje, sin ninguna justificación y sin ninguna matización. Una sociedad democrática, la nuestra lo es. Santiago es una ciudad que ha dado muestras a lo largo de toda su historia de ser una sociedad abierta, una sociedad comprometida con su tiempo, pues no puede tolerarse ninguna manifestación de odio, no puede tolerarse. Yo coincido también que decía el señor César, bueno, pues es verdad, hay últimamente algunos partidos que hacen uso de discursos de odio que, bueno, pues que calan en la sociedad y acaban transformándose, bueno, pues en actitudes que tienen que ser absolutamente rechazables. Sobre esto no caben medias tintas, ¿no? Porque, como digo, la convivencia no puede basarse en ejercicios de fuerza, sino de respeto democrático a la diferencia. Dicho esto, yo lo que no quiero dejar de poner también en valor algo que también decían los estudiantes de la USF, ¿no? Decían que, bueno, pues que no es ya una situación aislada. Y con el tema de la violencia en la ciudad, con el tema del aumento de la delincuencia en la ciudad, pues nosotros hemos dicho que hemos pasado de situaciones que eran anecdóticas a que ya no lo son tanto, a que cada fin de semana hay peleas, que cada fin de semana hay situaciones de violencia contra las personas por su orientación sexual, pero de violencia contra las personas, bueno, pues por otro tipo de violencias. Pues no tiene uno más que pasearse por la Policía Municipal y ver los partes, no tiene más que pasearse por el Ensanche Compostelano y ver que, como digo, lo que hasta no hace mucho todos coincidíamos en que era anecdótico, pues desafortunadamente ya no lo es tanto. Y por tanto, lo que toca, como digo, es a las administraciones responsables, bueno, pues poner en marcha pues operativos policiales, operativos de sensibilización, lo que fuere necesario, pero es necesario, como digo, lanzar un mensaje a la sociedad de que no podemos tolerar manifestaciones de violencia, como digo, que son absolutamente injustificables. Marta. Bueno, pois comparto en parte as declaracións que aquí se fixeron, evidentemente totalmente de acordo coa declaración que fixo o Consello de Estudantado da Universidade de Santiago de Compostela. É imprescindible unha resposta social clara, contundente e colectiva. Eses discursos de odio deben de estar absolutamente fora do discurso político. E o certo é que hai algúns partidos que abertamente poñen en riba da mesa políticas, ou queren poñer en riba da mesa políticas públicas claramente regresivas, e en consecuencia é imprescindible rachar con esas forzas políticas. É imprescindible porque se lles dá cancha na esfera pública, o único que conseguiremos é pois que sigan tendo máis voz e que en consecuencia pois se sigan producindo de algún modo este tipo de comportamentos. Realmente todas estas situacións teñen un componente estrutural e educacional importantísimo. O vemos o día a día nas nosas escolas. Eu nós podemos ver nos nosos colexios, nos centros de educación infantil e primaria, comportamentos que chaman e moito a atención, e aí está a base absolutamente de todo. É necesario incluir nos currículos educativos aspectos vinculados á educación sexual, aspectos vinculados ao respeto ao diferente, non só ás persoas LGBTI+, sino tamén o colectivo migrante. É imprescindible, porque se non se fai dende a base, despois, cando cheguen xa adultos, por moitas forzas e corpos de seguridade que poñas na rúa, non vas a resolver o problema que hai en este tipo de comportamentos, que é un problema de raíz, e é un problema, realmente, desde o noso punto de vista, é un problema esencialmente educacional. Xan. Sí, eu evidentemente coincido absolutamente con casi todo o que se dixo nesta mesa. Hai algunha
achega ca que discrepo, pero creo que non é o momento de debatir sobre iso, sino primeiro manifestar absoluta solidaridade ca persoa agredida, absoluta condena, sen dúbida, sobre a agresión, máis, como tamén dixeron os meus compañeiros, nun municipio tradicionalmente tolerante, acolledor e amable, e evidentemente isto non xurde da nada, isto xurde de determinadas opcións políticas que comenzan a legitimar discursos de odio en xeral, logo van apuntando a colectivos determinados, pero un discurso de odio xeral que tamén atopan eco en determinados tertulianos, redes sociais, etc., e que todo vai creando un ecosistema realmente tremendamente tóxico, e que moitas veces a nosa mocidade, neste caso, non ten ou non fomos capaces de darlle as ferramentas para poder xestionalo, e eu creo que estamos nun momento para comenzar a darlos. E logo quería aportar unha cousa máis, que eu estou totalmente a favor, sen dúbida, que cada quen denuncie públicamente o que queira, pero a denuncia en redes sociais, eu creo que para calqueira tipo de delito debía de ir acompañada dunha denuncia nas distintas policías que corresponda, para que exista unha investigación, exista unha persecución, etc. A denuncia en redes sociais é moi útil socialmente, pero a nivel de investigación policial é totalmente inútil. Entón, quero facer un chamado, de verdade, este tipo de agresións necesitan ser perseguidas judicialmente. Entón, por favor, que a xente denuncie. Sempre se vai a acoller a denuncia e sempre se vai a investigar, sexa a Policía Local, a Policía Nacional ou a Guardia Civil, pero que se faga unha denuncia efectiva. Non sei se quere respostar algún... No, sumarnos a que además acertadamente lo dice el señor Duro, don Xan, y es verdad, porque es necesario esclarecer los hechos, y para eso solo se puede hacer si uno acude a la administración, a la justicia, poniendo una denuncia a través de la policía. Y es importante lo que ha dicho, que yo creo que hay que destacarlo. Todas las denuncias van a ser bien acogidas, y si fuese en sentido contrario, hay la posibilidad de sancionar a ese funcionario si no lo ha hecho con la debida rapidez y con la debida eficacia. Pero yo sí que creo que está muy bien la denuncia pública, porque, como bien dice Xan, es una manera de de poner en contexto algo que está sucediendo y denunciar algo que no es, como digo, algo anecdótico, sino que parece que hay una cierta reincidencia, pero que es necesario acudir a la Policía Nacional o a la Policía Local. Totalmente de acuerdo. Ben, pasamos entón xa o segundo dos temas, que estamos a un ano das vindeiras eleccións municipais previstas para maio do 2027, o que quere dicir que Santiago entra no último tramo do mandato encabezado polo goberno do Bloque Nacionalista Galego e de Compostela Aberta. En estes 3 anos, Santiago viviu diferentes debates arredor do modelo da cidade, das situacións dos barrios, da vivenda, da seguridade, da mobilidade, da limpeza, ou tamén da convivencia co turismo, non? Cuestións que marcaron boa parte da actualidade política municipal durante este mandato. E queremos analizar precisamente coñecer o seu balance, o balance que fan destes 3 anos de mandato. Se consideran que Santiago está actualmente mellor que hai 3 anos? En que ámbitos creen que a cidade avanzou, ou cales consideran que son os problemas que continúan aínda sin resolver? Manuel. A ver, sen ninguna dúbida, Santiago está moitísimo mellor nestos momentos que hai 3 anos. Desde este mandato, foi o mandato onde se puxo a xestión por enriba de todo, conseguironse froitos que levaban moito tempo parados ou sin iniciarse, non? É un mandato onde, a pesar de non ter maioría absoluta, púdose a través do diálogo con outras forzas avanzar no que é esta xestión, e houve avances moi importantes en ámbitos como é o do urbanismo, da vivenda, non? Donde se materializaron, por exemplo, o tema da parcela de Peleteiro, que vai supor un incremento importantísimo da vivenda protexida no centro da cidade, e tamén se desenvolveron, non quero alongarme moito, pero outras iniciativas para protexer o aluguer e tamén o comercio tradicional, e protexer
a nosa zona histórica que é tan importante. É o mandato onde se desatascou tamén o contrato de transporte que se está licitando nestes momentos e se iniciou pois, todo o que ten que ver coa xestión do ciclo da auga, non? Nestes momentos pois tamén estáse avanzando nese terreno. Tamén foi un mandato onde pois se realizaron obras importantes. O ano pasado foi o ano onde hubo unha maior execución en termos orzamentarios no que é o capítulo de obras, e despois é un mandato onde se fixo moito esforzo no que son as políticas sociais de conciliación, de axuda aos máis desprotegidos a través dos programas de conciliación, de bolsas comedor, do forte investimento que se fixo no servizo de axuda no fogar. Entón, é un mandato onde pois, se avanzou sobre todo na igualdade entre as persoas que viven en Santiago e tamén nos territorios, porque tamén houve un esforzo importante no que ten que ver co investimento no rural, cumprindo de sobras o pacto polo rural. Entón, pois, desde o noso punto de vista o que poderíamos definir o mandato da xestión e dos froitos que se conseguiron nestes 3 anos que levamos no goberno. José Antonio. Sí, bueno, pues don Manuel César nos presenta, bueno, ha dicho algo que hay que agradecer, ¿no? Dice que no iba a alargarse mucho, bueno, porque efectivamente no se puede estirar lo que no hay. Don Manuel César era para deixarle a vostede falar, porque estaba desexando falar. Yo a usted le escuché, don Manuel, yo a usted le escuché, haga usted conmigo exactamente lo mismo. Mire, yo agradezco mucho sus palabras, pero bueno, hay que poner todo en contexto. Usted y su compañero Sanduro, que forman parte del mismo gobierno, bueno, pues forman parte de lo que llamo la sociedad Matrix, que es una sociedad absolutamente distinta a la que viven el resto de los compostelanos y compostelanas, porque dice usted, si algo destaca estos 3 años de gestión del bloque, es gestión por arriba de todo. Oiga, esto parece que es un chiste. Si quiere usted me puede decir que han conseguido, no sé, lo que quiera, pero gestión por sobre todo es un mal chiste, don Manuel, porque si vamos a ver lo que pasa con el pago medio a proveedores, pues estamos en la lista Forbes de los peores cumplidores con nuestras obligaciones financieras de toda la Comunidad Autónoma de Galicia. Si hablamos de la ejecución, que habla usted de proyectos, pues usted no ha dicho que hemos devuelto casi 6 millones de euros en proyectos europeos por ser incapaces de gestionarlos, lo que no deja de ser lamentable. Con el ciclo del agua, bueno, pues estamos como estamos. Ustedes han querido obviar el papel del Pleno en la determinación de ese modelo de contrato y ahora dicen que están haciendo un nuevo estudio. Bueno, esto es un mal chiste, ¿no? Mantenimiento, pues no tiene más que recorrer la ciudad y tiene una parte positiva, que es que puede ir poniéndole nombre a las fochancas porque no cambian. Se puede llamar Manolo, Felisa, Pepe, bueno, pues sigue llamándose porque sigue siendo lamentable ver el estado de conservación de la ciudad, ¿no? Si acudimos al casco histórico cualquier tarde animados para pasear, pues veremos que la basura, bueno, pues es algo que está presente, por la calle están sucias. Bueno, y si entramos, hablaba usted del urbanismo, y lo decía con enorme fachenda, con enorme presunción, ¿no? Hemos hecho un enorme trabajo en materia urbanística, citaba Peleteiro. Bueno, habría que recordarles que tenían ustedes un proyecto estrella, que era el alquiler de vivienda. Bueno, alquiler de vivienda que se limitaba a comprar una vivienda en el Arco de Mafareiros que tenía 5 habitaciones. Eso era su programa de alquiler municipal de vivienda, que ha pinchado, claro, que ha pinchado. Como no puede ser de otra manera. No ha dicho nada usted de las licencias. Somos de las ciudades gallegas que tiene un peor timing de concesión de licencias. Hoy en día cualquier persona que acude para una obra, pues no de un gran calado, pero que requiere una licencia de obra mayor, se va a encontrar que en mínimo 9 meses no hay quien se lo saque. Si hablamos de ocupaciones de vía pública, bueno, pues lo mismo, mínimo de 6, 7 meses, no hay quien se lo saque. Ese bueno, dato es absolutamente falso, pero siga. Esto es, muchas gracias, don Xan, sobre todo porque le agradezco que me deje hablar, ¿no? Cuando ustedes hablan de la tasa turística y la ponen en valor, bueno, no nos dicen a qué van a dedicar esa tasa turística, nada sabemos, y eso que ustedes presumen de tener una enorme interlocución con el sector, pero el sector dice no conocerles a ustedes, ¿no? Porque no se sientan con ustedes. Cuando nos hablan del turismo y las molestias que causa la ciudad,
Nada han hecho ustedes por intentar reindustrializar la ciudad, nada han hecho por intentar cambiar la base económica de la ciudad y que no fuese tan dependiente del sector turístico. Bueno, en definitiva, si uno va viendo y va repasando una a una pues esas promesas de gobierno y desde luego esos encargos de gestión, uno se encuentra con que es un verdadero desastre. ¿Qué decir de la Plaza de Abastos? No sabemos qué modelo de gestión va a tener. ¿Qué decir del parking de Plaza de Galicia, que tenía que haber sido encajado entre una gestión municipal hace ya un tiempo? No sabemos qué modelo de gestión. Plaza de Vigo va a seguir el mismo camino, ¿no? Un verdadero desastre. Bueno, dicho esto, yo lo que quiero es lanzar un mensaje de información pública, es tranquilidad. Hay tiempo para revertir esta situación. Desde luego, el Partido Popular tiene un proyecto, tiene un modelo y desde luego tiene algo que es enormemente importante, que es un enorme candidato, un gran candidato que ya algunos estaban muy preocupados por si no le reafirmaban las estructuras del partido. Pues hay que decir que ya formalmente, yo le felicito por ello, Borja Verea es candidato ya a alcalde de Santiago por el Partido Popular y desde luego va a ser alcalde de Santiago. Marta. Bueno, a ver, pasaron xa 3 anos de goberno bipartito e o certo é que o que podemos constatar é que estamos nun concello paralizado pola xestión, un concello que pois ten un grave deterioro dos servicios públicos básicos e un concello pois que pois non marca rumbo pois como lle corresponde á capital de Galicia. E iso, pois, a pesar de contar ano tras ano, según din, cos orzamentos máis altos da historia, digo, porque según din xa sabemos que teñen unha capacidade imaginativa bastante importante a hora de inflar determinadas partidas de ingresos, que eso supoño que xa se fará largo e tendido cando corresponda, pero o certo é que, a marxe desto, sí que é verdade que houve un incremento importantísimo das achegas do Estado. Con respecto ao ano 2022, os incrementos das achegas do Estado foi de máis de 11 millóns de euros. Eso é unha cantidade moi importante que debería de permitir ter a cidade moito millor do que está. E a verdade é que a cidade está bastante peor en materia de limpeza. Xa sabemos cal é o debate, xa sabemos cal é o sentir xeral das veciñas e veciños de Santiago. Está moito peor en mantemento, non hai unha planificación axeitada do mantemento preventivo e correctivo de Santiago. Nos solicitamos información ao respecto do feito e do previsto e a día de hoxe seguimos esperando. Falamos dun goberno que carece de diálogo e isto non lo din non só as traballadoras e traballadores do Concello, senón o conxunto das veciñas e veciños de Santiago. Puxose de manifesto en materia en relación coas traballadoras e traballadores do Concello no conflito cos bombeiros e ca policía local. Por primeira vez pechamos o túnel do Orrio no ano 2025. Isto é moi grave e por primeira vez deixouse prácticamente inoperativo o parque de bombeiros desde 1921. Eso é gravísimo. En materia de xestión de persoal, xo viñemos dicindo a semana pasada, pero notamos unha parálise importante. As ofertas de emprego público de 2023, 2024, 2025 están prácticamente paralizadas. O goberno comprometerase a convocar as prazas de bombeiros a vacantes antes de que finalizara o ano 2025. A día de hoxe simplemente están publicadas as bases, aínda non se convocaron. Co tema de centros socioculturales, é dicir, os centros socioculturales, por decirlo así, son a xoia do tecido asociativo de Santiago, cose os barrios, cose as parroquias. E o que durante este mandato vimos cos centros socioculturais é un pouco menos que un despropósito. A día de hoxe as traballadoras aínda non cobraron o que se lle adebeda. E o peor de todo é que a día de hoxe o principal servicio, o servicio de animación, está a ser xestionado por unha empresa que pouco menos que obtivo un suspenso na oferta técnica. Iso realmente é preocupante. En materia de mobilidade, pois, que decir do tema dos aparcadoiros? Non sabemos absolutamente de nada. Recoñecemos que o transporte público, o importe do transporte público se incrementou de 86 millóns, estou falando de valores de importe de licitacións en IBE, a máis de 128 millóns. E, sin embargo, pese a este incremento, insistimos, houve un incremento das achegas do Estado en máis de 11 millóns de euros, que isto é importante. Pese a este incremento, o que nos dicen as veciñas e veciños é que non se falou con eles, non se falou cos barrios, e iso realmente é preocupante. En materia de vivenda, claro, estamos a vivir a maior crise da vivenda. A vida é por haber.
Temos no rexistro de demandantes de vivendas da Xunta de Galicia, que seguro que son menos dos que o necesitan, máis de 1.800 persoas solicitando vivenda. E a políticas públicas en materia de vivenda do Concello de Santiago non sabemos realmente a día de hoxe cales son, cando realmente todo o sector, todos os sectores de algún modo implicados se están indicando claramente por onde hai que ir. Hai que mobilizar vivenda baleira, hai que analizar e mobilizar esa vivenda baleira e hai que desenvolver o planeamento urbanístico previsto no Pexón. Eso é imprescindible. E, dende logo, claro que hai que mobilizar tamén, hai que mellorar a tramitación de licencias. Hai que identificar os cuellos de botella, realmente saber que está pasando aí. E a día de hoxe temos multitude de ferramentas, temos unha base de administración electrónica, eu creo que bastante potente, que hai que depurar e a que hai que incorporar novas tecnoloxías de inteligencia artificial que realmente axuden a mellorar os tempos. E, bueno, xa concluo nesta primeira parte, que decir en materia de xestión de fondos europeos. A día de hoxe eu creo que todavía está por determinar o importe de fondos europeos do mecanismo de recuperación e resiliencia que se van a devolver. Na legislatura pasada, sin considerar as axudas á rehabilitación, conseguimos máis de 17 millóns de euros do fondo do mecanismo de recuperación e resiliencia. Queremos saber canto se vai a devolver finalmente, e nos preocupa, e isto xo viñemos dicindo, é moito a xestión dos novos fondos EDIL, porque realmente, dende logo, non se vai acadar o 20% de execución en marzo de 2027, eso eu creo que o Goberno xa o sabe perfectamente a día de hoxe, co cual nos arriscamos a que nos quiten fondos, e tamén o máis preocupante é que xa con ese escenario de partida xa se renuncia totalmente á captación de fondos que permitía este novo sistema de financiación de fondos europeos. Moitos temas sobre a mesa. San, sí, eu seguro que entre todas as virtudes que adornan o meu compañeiro e compañera da oposición, a brevidade non é unha delas, pero bueno, por fin chegou o meu momento. E aquí estamos a facer realmente dúas fotografías totalmente diferentes. Santiago falaba o señor Constenla dun Matrix, sabe que na película ofrecía unha pílula vermella e unha pílula azul, evidentemente vostede comeu azul, e desde o primeiro día deste goberno están instalados nun catastrofismo desaforado que algún día haberá que valorar a ratio dano-beneficio que lle fai ao noso municipio esa actitude absolutamente destructiva que teñen vostedes ca súa oposición. En que mellorou Compostela nestes anos? Eu creo que hai moitas respostas. E tamén, sí que hai moitas cousas pendentes, sempre vai acontecer iso, sempre vai haber máis cousas pendentes que cousas executadas neste goberno e en calqueira goberno do mundo. Pero, bueno, un pouco a tocar as partes que nos tocan a Compostela Aberta. Efectivamente, unha das cuestións pendentes é o transporte público. Saben que está encaminado, saben que está licitado, saben que xa pasamos pola segunda mesa de contratación, saben que se falou, que se está falando, que a xente se presentou públicamente as liñas moito antes da licitación, con todos os colectivos veciñais, co Pacto Local pola Mobilidade, tuvemos xuntadas con Ferusa, tuvemos xuntada ca coordenadora das asociacións de veciños, tuvemos xuntadas con todos os veciños individuais, asociacións de veciñas que falaron con nos previamente a iso da coordenadora, que falaron con nos todos, sentámonos con eles, non teña problema, pero bueno, estamos aí nese proceso de adxudicación do contrato e vamos ben encamiñado, pero tamén reivindicamos sempre que este mandato era un mandato do social, e eu creo que os números son clarísimos. Neste orzamento 2026 este goberno destina 190 euros por habitante a gasto social. En 2015 o Partido Popular orzou 71 euros. Eu creo que ese dato xa é bastante indebatible. Temos 20.000 persoas usuarias dos servicios sociais municipais, e non porque esteamos nunha peor situación económica, senón porque se chega máis xente coas prestacións. Temos máis de 800 usuarias no servicio de axuda ao fogar, unha cifra récord que responde a un esforzo e un compromiso orzamentario, e teño aquí o Concello de Facenda, moi importante, que son 6,3 millóns de euros para o SAP, fronte aos 3,6 millóns que había hai 3 anos. Implementouse o xantar na casa, apoiando as persoas maiores, temos máis de 2.000 nenos e nenas con bolsas, comedor e material escolar,
se crearon novas bolsas para financiar gastos de servicios terapéuticos, etc. Eu creo que é unha aposta, insisto, na parte de mobilidade que falaba a miña compañeira Marta Valde dos parkings, saben que vamos a convocar a comisión en Ebre para seguir avanzando niso. Non falaron nada dos taxis, que por primeira vez desde o ano 98 que non sabemos, da ano 98, pero sei, non, eu estou contando agora. Vale. Desde o ano 98 nunca se licitou, nunca se pediu, ni se fixou ningún movimento para mellorar eu recoñezo que non se de solicitaron taxi deste licencias. concello. Recoñezo E levamos que pelexando solicitaran desde o novas ano licencias, 23 pero esas licencias durante o ano e medio a Xunta de Galicia posteriormente para sacar todo o proxecto, 29 licencias novas de taxis adaptados. Cales son os tempos? Taxis adaptados. Cando Non hai estarán cidade esas do licencias Estado, na non hai calle, cidade que do é o que Estado, nos interesa. non hai cidade falou bastante e quero agradecería que non me interrumpira, porque intentei ser breve, pero se me está interrumpindo non son capaz de ser breve, digo. O Concello que máis licencias adaptadas vai ter do conxunto do Estado vai ser o Concello de Santiago, e aquí ligo o transporte con servicios sociais. Queda moito por facer, pero eu creo que se fixo un bo traballo e estou seguro que se fixo a pesar da oposición que ten esta cidade. Manuel, sí. por favor, sí. A ver, o Partido Popular xa sabemos que está instalado no bloqueo permanente. A primeira vez na historia deste Concello que ata votan en contra de pagar as facturas que debemos. Entón, que me veña dicindo de que o período medio de pago está disparado e que o nivel de débeda, vostedes están axudando co seu bloqueo. Están axudando co seu bloqueo. En canto a xestión, ten que lembrar cando vostedes gobernaron esta cidade. A xestión que fixeron, non sei se xa se esquece. Non. Claro, porque ese sí que foi unha xestión modélica, esa quedou para a historia, pero claro. A ver se hai suerte pode defender a díxome que ciudad. non, verdade. Ben, e acaba de dar unha primicia que o señor Berea vai a ser o candidato, non? Non, nos primicia. Está mandando a felicitarse por ello. Claro, está mandando a todos os domicilios dos compostelanos unha información de que vai quitar 13 concelleiros. Con 13 concelleiros siguen na oposición, señor Costela. Non sabe que son 14 os que necesitan para gobernar, pois están recoñecendo que van seguir na oposición. José Antonio, están recoñecendo que van seguir na oposición, que é onde teñen que estar. Non. En canto pois a cousas que se desbloquearon, señora Val, pois nós, que vostedes non o fixeron, puxemos en marcha o rexistro de soares. Eso non foron capaces de poñelo. A taxa turística, desbloqueamos Peleteiro, o contrato do transporte. En canto a diversificación da actividade económica, temos aí a plataforma logística que vai supor pois un reforzo moi grande no que é pois a distribución de mercadorías na cidade. En canto ás ofertas de emprego, nós non deixamos caducar ningunha. Nós tampouco. Si, vostede deixou caducar a de 2019. No. Señora Val. Cada un ten a súa estrategia e o sabe vostede perfectamente. Este ano, a final de ano, haberá 19 bombeiros máis no parque de Santiago, no parque de... Eso é o que vai acontecer cas ofertas de emprego. A oferta de emprego de policía maior de toda a historia, é a deste goberno, non a que fixeron vostedes. En canto a fondos, vostede tampouco é un exemplo. Vostedes deixaron, cando abandonaron o goberno, tiñan aínda sin licitar proxectos dos fondos EDUSI. Bueno, podemos valorar o nivel de execución comparativo. Cando quedaban 6 meses para acabar o mandato e que caducar. Podemos avaliar o nivel de execución comparativo cando vostede queira. Un día podemos facer un monográfico. Claro, sí, cando queira. Xa lle dixen que o grau de execución do capítulo 6 é o maior nos últimos anos, a pesar do que diga o contrario. Estáme pedindo a palabra José Antonio Constella. Sí, a mí me hace gracia escuchar a Manuel, me hace gracia con todo respeto, no se entiendan mal, me hace gracia con todo el respeto que yo le profeso, ¿no? Porque en su podemos ter o intervención, mesmo sentimento. y lo digo sin ningún ánimo no estoy diciéndolo con ningún Pode ser ánimo, recíproco pero creo que no le he dicho nada malo, todo lo No, contrario, eu tampouco. Que me da, entonces me sorprende, que é porque primero está empeñado en interrumpirme, segundo, de su intervención uno la escucha con atención y lo que escucha es habrá, y escucha poco hay, de esto escucha muy poquito, ¿no? Y estamos haciendo balance de 3 años y el señor Manuel César lo que dice es
habrá la mayor oferta de policía local, habrá la plataforma logística, habrá... Entonces, a mí no deja de sorprenderme, bueno, pues cómo confunde, como digo, la realidad con los deseos, ¿no? Hablaba usted de don Borja Verea, pues efectivamente el Partido Popular no tiene ninguna duda de que Borja Verea será el alcalde de Santiago dentro de un año, ¿no? Y no lo tiene porque efectivamente el Partido Popular tiene un modelo de ciudad distinto del suyo, absolutamente distinto, un modelo de ciudad que pretende poner en valor lo que resulta absolutamente útil y absolutamente interesante para el desarrollo de esta ciudad. Esto es una cosa que hay que poner en valor. Decía don Xan que, bueno, pues habrá 29 licencias, pero ¿habrá cuándo? Porque ya vamos hablando de que va a haber un refuerzo de la licencia del taxi, pues desde hace ya un tiempo. Y como digo, su palabra prioritaria es habrá. Ponía en valor el señor don Manuel César, ponía en valor pues el registro de solares. Bueno, esto es un mal chiste, don Manuel, es un mal chiste porque sabe usted que están judicializados la inmensa mayoría de esos solares que intentaron subastarse y que van a tener un mal final y es probable que acabe costándole a los compostelanos su veleidad, acabará costándole a los bolsillos de los compostelanos un dinero. Mire, y hablaba de Peleteiro, bueno, pues un lugar donde va a haber vivienda pública, pues entonces nos felicitamos de que exista vivienda. Teníamos un modelo distinto para Peleteiro, un modelo que ponía en valor el ensanche tan necesitado pues de un espacio público que no tiene y podríamos haberlo disfrutado en esa parcela, pero ustedes han preferido sumar al hormigón más hormigón. Bueno, pues eso es un modelo de ciudad. Mire, a mí me sorprende que no hayan dicho nada de cuestiones que yo creo que son claves, ¿no? Que esta ciudad necesita bueno, pues recuperar su tono navegable, necesita ser una ciudad vivible y para ser una ciudad vivible necesita contar con unos servicios que funcionen, una ciudad que esté limpia, una ciudad que esté segura, porque antes decíamos, y bueno, con buen criterio quizás don Xan antes no entró en esto, quizás como digo con buen criterio, pero hemos pasado de, bueno, pues de cuestiones que eran anecdóticas en la ciudad y nadie lo ponía en cuestión, que eran pues una pelea tumultuaria un sábado, bueno, pues a que ahora es cotidiano y por tanto algo está cambiando, ¿no? ¿Qué decimos del mantenimiento? José Antonio, pídolle xa... 3 segundos e quedo ya, solo se acaba la frase. Por favor, porque teñen que falar os demais tamén. Bueno, como antes, bueno, bien, 3 segundos se acabó ya, ¿no? Hablábamos del mantenimiento. Uno no tiene más que recorrer la ciudad. Yo les animo a los vecinos a que simplemente nuestros vecinos salgan a recorrer la ciudad e ellos hagan una idea de cómo está mantenida. Marta. Bueno, eu simplemente decir e concluir que é un goberno que lle falta o diálogo e é un goberno dos globos sonda e iso, o que lle falta o diálogo, vamos, a nós realmente, as veciñas e veciños, os sectores da sociedade realmente non lo poñen moi de manifesto constantemente. Ponse de manifesto co tema da tasa turística, a concelleira anunciou xa que se vai a destinar a tasa turística incumprindo a propia ordenanza e sin o beneplácito ou polo menos o conformidade previa de todas as asociacións integrantes e de todo o sector integrante da Comisión Permanente do Foro de Turismo Sustentable. O tema de Peleteiro, bueno, o tema de Peleteiro, a verdade, realmente eu creo que é máis ben un logro do goberno central, coa incorporación de Peleteiro a empresa pública nova Casa 47. Non é un logro do goberno de Compostela Aberta, porque en esencia o proxecto é o mismo que tiñamos na legislatura pasada, solo que, bueno, pasou a formar parte de patrimonio público estatal e a consecuencia é esa. Sobre o tema da obra pública licitada, bueno, realmente pincharon en número de obras públicas licitadas e iso é un dato realmente importante. Revise vostede a través da plataforma de contratación porque nos identificamos un pinchazo de un 40% de obra pública, de contratos de obra pública licitada. Bueno, realmente a diagnose non é boa e realmente, bueno, é unha situación moi mellorable. E a quenda de Compostela Aberta, Sanduro. Bueno, ben, quedaronme antes algún tema por tocar en resposta das intervencións dos meus compañeiros sobre o tema de centros socioculturais, porque é un tema que me levou moitos desvelos. Eu creo que é unha boa noticia para todos, incluso para a oposición,
de que a situación nos centros socioculturais este normalizada, que hai unha empresa que está cumprindo o traballo, que a xente xa pode asistir a distintas actividades e, por suposto, queda que está en vías de solución o tema de pagar as débedas que tiña a empresa cas persoas traballadoras. Saben, porque así yo informei tanto en pleno como persoalmente que temos os distintos departamentos afectados. Isto non é unha decisión política, é unha decisión política inicial, pero a partir de aí ten un procedimento administrativo e burocrático que non é algo que un concelleiro pois poda decidir, senón hai que executalo, e estamos nese camiño. Logo falan me chamou a atención antes de creatividade orzamentaria. Home, eu creo que iso será debatible pois na liquidación do ano que ven. Polo de agora están as cousas per ben. Pero bueno, tamén digo que nesa política de oposición, particularmente o Partido Popular absolutamente destructiva, e estou pensando nos orzamentos. Home, eu lembro, pois, por exemplo, que eu tuve unha cantidad unha débeda acumulada cos servicios de transporte público moi importante, que incluso chegaron a amenazarse as nóminas dos traballadores por un voto do Partido Popular que me impediu pagar esas facturas durante máis de 6 meses. E eso estuvo aí. E, efectivamente, aí, pois, será este concelleiro que xestiona mal, pero neste caso non foi neste concelleiro, foi unha postura absolutamente indefendible e absolutamente destructiva do Partido Popular sobre ese pago desas facturas. Temos o famoso ciclo da auga. O propio Partido Popular non facilita que a decisión que tomou a mesa, que votaron a favor nesa mesa, pois no pleno se desenvolvera. Pois quedou claro que quedou nun limbo. Por cuestión deste goberno, que transixiu bastante na decisión final por chegar a un consenso, non, pois porque a estrategia electoral, e aquí ven moi ben, porque levamos asistindo toda esta tertulia a un meeting do Partido Popular, que creo que igual confundiu os espazos. Aquí, ante el Club de la Comedia, que se escucharles hablando de gestión... Pero ahora toca o meu meeting, señor Constela, ahora toca o meu meeting, que o seu xa o deu. Si sumamos a eso o bloqueo a ordenanza de residuos, que ese bloqueo non significa que se deixe de pagar, se significa que hai que sacar 1 millón, falo de memoria, 1,5 millón de euros, 1,5 millón de euros, para pagar unha serie de cosas que é obligatorio por lei. Pero a oposición aí non se molla, aí todos se en contra porque faltan informes ou porque non reflexionamos a bondo. Con isto que quero trasladar, que gobernar non é fácil, gobernar en minoría moito menos, e sendo tan poucos como somos. E somos tan poucos porque hai outros partidos que, aínda que facilitaron o goberno, non se quixeron sumar ao goberno. Si non éramos máis. E remato con isto, pero si ademais desa dificultade engadimos que unha parte da oposición está, e digo tamén con todo o respeto e o cariño, señor Constela, botada ao monte, é bastante difícil sacar adiante os grandes proxectos de cidade que debían de ser de consenso. E que me queda 1 minuto, o sea, que xa non me dá tempo a unha rolda. Si puede ser 3 segundos solo, simplemente para no dejar a don Manuel con la duda. Mire, hablaba usted de un folleto de don Borja Verea en la que se reclamaba o se anunciaba que tendríamos 13 concelleiros. Mire, usted supongo que sabrá que el censo electoral no se cierra hasta el 1 de febrero del 27. Por tanto, salvo que usted tenga acceso, que yo no lo sé, a los datos del censo, yo no lo tengo, porque se cierra, como digo, el 1 de febrero. 1 de febrero determinaremos si Santiago tiene 25 o 27 concelleros, pero hasta ese momento, como digo, 1 de febrero del 27, Santiago tiene 25. Entonces, por tanto, lo que Borja Verea les anuncia es que, afortunadamente, los compostelanos, que son personas, hombres y mujeres serios, que lo que plantean es que les gustará el modelo de ciudad que les plantea el Partido Popular y que le van a votar y dar el apoyo para que pueda sustentar ese gobierno con mayoría absoluta. Pues esa es la cuestión. Manuel, si a vostedes lle chegan 13 concelleiros, a min tamén, pa diante. Ahora mismo sí. Así van a gobernar. Bueno, pois así finalizamos este tempo de debate. Moitísimas grazas aos 4, Manuel César do Bloque Nacionalista Galego, José Antonio Constela do Partido Popular, un placer, Marta Val do PSDG-PSOE, Sanduro de Compostela Aberta. Graciñas por facernos un oco nas súas asendas. Pois emplazámolos de novo aquí para a vindeira semana, para o vindeiro luns, nun novo espazo de Hai Debate. Graciñas.